Que tal, saudos? A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa convoca para este sábado na Pobra unha gran movilización en contra da macrocelulosa de Altri. Colectivos de toda Galicia marcharán por terra e por mar para amosar a súa oposición a este proxecto que acaba de recibir a declaración de impacto ambiental favorable por parte da Xunta. Vémolo de contado antes titulares. Urovesa ten sobre a mesa un aumento de persoal e investimentos nas súas instalacións de Valga ante o incremento da demanda. Aseguran dende a compañía que prevén aumentar a produción nun 50% de aquí a 2 anos polo rearme da Unión Europea e o incremento das solicitudes que están a recibir a nivel internacional. Esta mañá, en pleno debate sobre o incremento do gasto en defensa, recibiron a visita do delegado do Goberno en Galicia. Introducir cambios no Plan Especial de Protección e Reforma Interior e Conservación Artística, coñecido como PEPRICA, non entra nos plans do Concello de Pontevedra. A pesar de que o ocio nocturno continúa a denunciar o goteo de peches de locais no casco histórico polas restriccións da norma, o goberno local defende que a ordenanza permite que a zona vella sexa un referente. A Garda Civil detivo un home en Noia acusado de vender ferramentas industriais falsificadas. Está acusado tamén de outros 2 delitos, estafa en grao de tentativa e falsificación de documento privado. Xa pasou a disposición do xulgado de instrucción número 2 de Noia, que é quen instrue o caso. Meaño estrea novo camión do lixo que permitirá facer a recollida do colector verde e marrón a un tempo. Foi adquirido por máis de 330.000 euros grazas a unha subvención da Deputación de Pontevedra. No marco desta mesma achega, o Concello tamén adquiriu uns 140 contedores marróns que se van comezar a repartir entre os establecementos hostaleiros a partir de Semana Santa. E Sanxenxo despídese do Entroido por todo alto. Logo de ser aprazado pola chuvia, milleiros de persoas botáronse este domingo á rúa para gozar do desfile. Nel participaron unhas 1.300 persoas cun percorrido que encheu de cor e moita diversión a vila. O municipio viviu tamén nesta pasada fin de semana outro dos seus grandes eventos de Entroido, a Festa do Jato de Portonovo. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos coa convocatoria desa gran movilización na Pobra contra Altri. A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa convoca este sábado na Pobra unha gran movilización en contra da macrocelulosa de Altri. Colectivos de toda Galicia marcharán por terra e por mar para amosar a súa oposición a este proxecto que acaba de recibir a declaración de impacto ambiental favorable por parte da Xunta. Despois das concentracións, moitas delas espontáneas, xurdidas a pasada fin de semana, tras a declaración de impacto ambiental positiva do proxecto de Altri, a Pobra acollerá este sábado unha multitudinaria movilización, convocada pola PDRA e apoiada por numerosas entidades e colectivos, coa plataforma Ulloa Viva e Mina Touro Pino Non á cabeza, reunirá na localidade de Barbanza a miles de persoas. Sairá ás 12 da mañá dende a rotonda da estación de autobuses e se rematará na Praza do Emigrante coa lectura do manifesto. En paralelo, unhas 500 embarcacións acompañarán a marcha por mar, saindo dende o Porto da Pobra ás 12:30. Ás 12 da mañá acudamos todos e todas á Pobra do Caramiñal para facernos oír unha vez máis e seguir berrando alto e claro Altri non, así como apoiar as nosas compañeiras e compañeiros da plataforma Mina de Touro o Pino Non. Os convocantes chaman a secundar esta movilización en contra de 2 proxectos que teñen por obxectivo mudar o modelo de produción industrial de Galicia, deixando en mans de multinacionais que levan a riqueza para fora, pero deixan a contaminación na terra. É que este goberno quere mudar e convertir o noso país nunha terra de grandes industrias que só satisfacen a riqueza das multinacionales. E aquí non queda máis que só destrucción e contaminación. A pesar do golpe que supuxo a publicación no DOGA da Declaración de Impacto Ambiental Favorable, dende a plataforma entenden que aínda queda moito por dicir, posto que están pendentes as concesións de captación de auga e verteduras, a avaliación ambiental integrada, así como a aprobación do proxecto industrial e o seu financiamento. Que o partido aínda non está rematado. Pensamos que esta diapositiva é só un aspecto de todo o procedimento
Aínda queda pendente a concesión de aguas e de verteduras dependente de Aguas de Galicia, queda pendente a avaliación ambiental integrada, queda pendente a aprobación formal do proxecto industrial de Altri e, como xa indiquei, queda pendente a financiación. Confían en que a forte contestación social contribúa a parar un proxecto que, din, será desastroso para Galicia, non só a nivel medioambiental, senón tamén socioeconómico, poñendo en perigo miles de postos de traballo. A xente do mar responda e veña toda por completo porque vemos peligrar o noso sistema de vida. Así que por eso pedimos ao sector do mar todo, tanto da PE como da flote, como bateiro, como a todos, que o día 22 estén aquí todos para demostrar o poder que temos. Bueno, sobre Altri, o delegado do Goberno en Galicia remítese ás declaracións do ministro de Industria, que se limita a indicar que os técnicos están avaliando o proxecto. Pedro Blanco di que coincide o 100% con Jordi Hereu. Dende Valga indicou que esas axudas de 250 millóns de euros que demanda Altri, claves para o seu asentamento en Palas de Rei, decidiránse axustando as decisións do Executivo Central á legalidade vixente. Estamos analizando non só a declaración de impacto ambiental, sino que está analizando o resto da documentación. Por lo tanto, non vamos a dicir moito máis o que dixo o ministro, creo que foi moi claro e además contundente. A opinión do delegado é que o Goberno o que ten que facer é, unha vez solicitada por parte dunha industria ese tipo de axudos, o Goberno ten que axustar as súas actuacións conforme á legalidade vixente. Por lo tanto, son os técnicos dos ministerios os que van a determinar efectivamente si vai a formar parte desas subvencións que poidan darse ou desas axudas a través do PERTE. Por lo tanto, o delegado non pode ter en este caso unha opinión personal, ten a opinión do delegado do Goberno que coincide plenamente ao 100% ca opinión do ministro de Industria. En pleno debate sobre o incremento do gasto en defensa, visita do delegado do Goberno en Galicia a Urovesa, no concello de Valga. A compañía ten sobre a mesa un aumento de persoal e investimentos nas súas instalacións ante o incremento da demanda. Aseguran dende a compañía que prevén un incremento da produción dun 50% de aquí a 2 anos polo rearme da Unión Europea e polo incremento das solicitudes que están a recibir a nivel internacional. En Urovesa traballan nestes momentos 330 persoas, pero a compañía prevé un incremento do seu cadro de persoal e investimentos nas súas instalacións de Valga ante o aumento das vendas. En pleno debate sobre o gasto en defensa, a dirección da empresa prevé un incremento da demanda de vehículos tácticos dun 50% daqui a 2 anos. Temos todos que estar preparados para medrar, nos estamos previndo que probablemente teñamos un incremento dunha demanda dun 50% ao mellor daqui a 2 anos e, polo tanto, os nosos proveedores, temos que invertir en persoas, temos que invertir en instalacións, temos que invertir en capacidade, porque si esos incrementos de orzamento se reflicten en incremento de demanda finalmente, pois temos que estar preparados e son, ademais, incrementos de capacidade que non se poden improvisar. Estas previsións parten da actual situación xeopolítica co rearme de Europa logo da chegada de Donald Trump á presidencia dos Estados Unidos e a situación en Ucraína enquistada, e tamén pola alza das peticións que recibe a nivel internacional. A compañía estuda a creación dun novo vehículo semellante ao que está a fabricar nestes momentos. Temos unha bagaxe de máis de 25 anos suministrando o Bantac e un Bantac moi feito a medida das nosas forzas armadas e nese sentido obviamente haberá unha evolución porque a técnica e a tecnoloxía ten que ir evolucionando, pero vamos a seguir traballando un vehículo que é moi maduro e que está dando excelentes resultados tanto en territorio nacional como en aquelas misións nas que as nosas armadas se desplegan. Esta mañá visitou a empresa o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco. O Executivo Central ten nestes momentos diferentes contratos con Urovesa por máis de 170 millóns de euros. Salienta a fabricación de 700 vehículos militares como este por 146 millóns. Estamos vendo ni máis ni menos como van eses traballos ou esa colaboración estreita que leva co Goberno de España, que supuxe nos últimos anos máis de 173 millóns de euros e, polo tanto, estamos vendo coa capacidade que ten que está acreditando unha línea ascendente nos últimos anos, ascendente en canto a pedidos, ascendente en canto a
vehículos que está facendo e ascendente en canto a capacidade e tecnoloxía. Por lo tanto, creo que representa como ningunha outra pois o que é a capacidade da industria galega de facer fronte aos novos retos que se nos poñen por diante. Urovesa tamén está a participar noutros programas do Goberno Central como o PERTEVEC, que salientou Pedro Blanco, impulsa a automoción en Pontevedra e en toda Galicia. O proxecto Bantac de hidróxeno cun contrato de 700.000 euros para desenvolver un prototipo de vehículo con propulsión mediante pila de hidróxeno. Falando de postos de traballo, Pontevedra é o maior centro xerador de emprego entre as cidades da provincia. Cando menos, iso se extrai dun informe feito público hoxe polo Concello. Baixo o título Situación laboral no Concello de Pontevedra, análise e evolución das afiliacións, o documento busca comprender o panorama laboral na cidade e comparalo con concellos de referencia na provincia no ano 2024 e a súa evolución respecto a 2022. Está asinado por Daniel Gallego e Pedro Figueroa da Asociación Ponte a Pestor. Segundo apuntou o alcalde, a capital amosa unha autosuficiencia no emprego de case un 150%, algo que apunta á existencia dunha estructura sociolaboral, dixo Lores, estable, consolidada e que amosa capacidade de crecemento nos vindeiros anos. Na actualidade, preto de 26.000 persoas entran en Pontevedra para traballar en empresas afincadas no municipio. A realidade é que Pontevedra ten 53.000 postos de traballo. Eso significa que temos máis ou menos semellante a toda a población activa de Pontevedra, contando a población activa entre 14 e 65. En Pontevedra entran a traballar como mínimo 25.000 personas todos os días. En teoría, porque ao mellor están traballando en, non sei, ou están teletraballando, e en outros concellos, como pode ser o Concello de Marín, sale máis xente a traballar fora da que entra. Ese é o que se chama autosuficiencia de emprego. Aquí entran, pois, prácticamente un 50% de xente de fora a traballar, en Vigo entraría un 20%, máis ou menos, en Pollo entraría un 9%, e noutros concellos, como Vila García, pois, resulta que solamente teñen capacidade para un 30% de xente que vive ali. A Garda Civil detivo un veciño de Noia acusado de vender ferramentas industriais falsificadas. Está acusado tamén doutros dous delitos, estafa en grao de tentativa e falsificación de documento privado. Ao parecer, foi un empresario da localidade o que levantou as sospeitas e informou á Garda Civil que localizou ao presunto vendedor. No seu vehículo atopáronse diversas ferramentas profesionais, supostamente dunha coñecida marca. Tras as correspondentes pescudas co responsable oficial desa marca, confirmouse que os números de serie non se correspondían cos da marca rexistrada. Unha vez detido, o individuo presentoulle aos axentes unha factura de compra do material, supostamente dun almacén en Portugal, pero que, tras as comprobacións realizadas, resultou ser tamén falsa. O detido, xunto cos efectos que lle foron incautados, xa pasou a disposición do xulgado de instrucción número 2 de Noia, que é quen instrúe o caso. Máis asuntos, introducir cambios no Plan Especial de Protección e Reforma Interior e Conservación Artística, o coñecido como PEPRICA, non entra nos plans do Concello de Pontevedra. A pesar de que o ocio nocturno continúa a denunciar o goteo de peches de locais no centro histórico polas restriccións da norma, o goberno local defende que a ordenanza permite que a zona bella pontevedresa sexa un referente. Pola súa banda, o Partido Socialista pide unha actualización do PEPRICA para evitar o declive do ocio nocturno na cidade. O debate sobre a situación do ocio nocturno en Pontevedra volve estar de actualidade. O goberno local nega que exista calquera persecución contra os locais da zona bella, pero recoñece que moitos tiveron que pechar ben por non cumprir a normativa recollida no Plan Especial de Protección e Reforma Interior e Conservación Artística, o PEPRICA, ben porque as obras que son necesarias non se poden axustar a esta ordenanza. Cando hai un accidente en algunha discoteca por todo o mundo mundial ou no Estado español, o problema sempre é que había cousas que non estaban ben, vale? Que o aforo se pasaba, que cometía ruidos, que o que fora. Por lo tanto, nós temos a obligación, e os técnicos municipales teñen a obligación de comprobar ese tipo de cuestións, ou hai denuncias dos vecinos. Se hai denuncias, temos que estudiar esas denuncias, temos que fazer as inspeccións, e se non se corrixen ou non se pode facer, pois se pechan os locales, pero eso é algo inevitable.
O último en anunciar o seu peche foi o PAF Patrimonio despois de 30 anos de actividade. Antes que el pecharon as portas a Sala Karma, o PAF Cielo, o MoMA Music Hall ou o Dr. Livingstone, supongo. Así as cousas, o goberno local non ten sobre a mesa modificar o Peprica. A ver, hai uns anos nós, por unanimidade no Concello se decideu que había que reducir os locales de ocio porque había un exceso e había queixas e se estaba o centro histórico convertindo nun espacio de uso mayoritariamente nocturno, non? E, por lo tanto, decidimos parar ese tipo de licencias. E dentro do Peprica a idea que se ten é que a zona monumental sea unha zona viva, que viva xente nela, que non sea unha especie de museo para os turistas ou para un tipo de actividade restrictiva. Sí que son partidarios de modificar o Peprica os socialistas pontevedreses. Dende o PSOE aseguran que a norma precisa unha actualización que permita a apertura de novos locais e evite o peche dos existentes, así como o declive do ocio nocturno na cidade. Creemos que, ademais, no centro histórico, que é fundamentalmente onde se pode concentrar este problema, hai unha norma que é o Peprica que está absolutamente desfasada. E non se trata de facer un parque temático de ocio na zona vella, non se trata de facer un parque temático da hostelería na zona vella, pero creemos que eso é compatible con regular mellor, e máis, se incentivaría incluso regulando mellor a instalación de ocio e de hostelería no centro histórico de Pontevedra. Os socialistas propoñen que se estuden diferentes mecanismos, como a posibilidade de regular a instalación de locais mediante porcentaxes de uso por zonas ou rúas concretas. O Partido Socialista de Pontevedra propón bonificacións no IBI ás vivendas en alugueiro con renda limitada, algo que debería facerse, creen dende o PSOE, o tempo que se avanza nos traballos para declarar a cidade como zona tensionada. Iván Puentes calculou que no Concello hai agora mesmo redor de 6.000 vivendas baleiras. Na moción que levarán o vindeiro pleno, os socialistas piden tamén bonificacións no IBI de ata o 50% para vivendas con instalacións de aproveitamento térmico ou eléctrico de enerxía solar. A situación da vivenda en Pontevedra volverá a estar presente no vindeiro pleno municipal. Será da man do Partido Socialista, que levará unha moción para demandar rebaixas fiscais que faciliten o acceso á vivenda. Estamos falando de que na cidade hai aproximadamente unhas 6.000 vivendas baleiras e potenciar que esas vivendas baleiras se poñen en aluguer e que, por unha parte, os propietarios se vexan beneficiados dese esforzo que fan poñendo a súa vivenda no mercado do alugueiro e, ao mesmo tempo, que moita xente que en Pontevedra non ten neste momento unha vivenda a prezo asequible para alquilar, poda alquilala, poda atopala e poda vivir en condicións normais e destinando unha parte normal do seu salario, non como acontece agora, que é absolutamente desorbitada, a vivir de alquiler na súa cidade. Dunha banda, os socialistas piden que o goberno local aplique un dos artigos da Lei de Facendas Locais que permite aos concellos establecer bonificacións de ata 95% do IBI para vivendas destinadas a alugueiro con renda limitada. E que en paralelo os servicios xurídicos estudien esta bonificación do IBI no 90% ás vivendas de Pontevedra que estarían afectadas por esa declaración de zona de mercado residencial tensionado e ao mesmo tempo que se estudie a posibilidade de que outras vivendas de Pontevedra, fruto de outras fórmulas como as cooperativas de vivendas e demais, podan beneficiarse tamén desta bonificación. Por outro lado, a moción busca tamén impulsar o uso de enerxías renovables. Por iso, propón unha bonificación do 50% tamén no IBI pros inmobles con instalacións de aproveitamento térmico ou eléctrico de enerxía solar. No caso das vivendas do casco histórico nas que as obras están limitadas polo Peprica, os socialistas propoñen que se aplique o criterio das ventas Velux. Si establece que se poden instalar, por exemplo, sempre cando non se vexan desde a vía pública, non? Porque estamos facendo compatible a protección paisaxística do centro histórico coa habitabilidade e a mellor habitabilidade das vivendas do centro histórico. Bueno, nos pedimos que os técnicos municipais estudien esta posibilidade, pero entendemos que este exemplo das Velux podería ser perfectamente aplicable ás placas de enerxía solar, non? De xeito paralelo a estas propostas, o PSOE reclama ao goberno local que avance nos trámites para que Pontevedra sexa declarada zona de mercado residencial tensionado. Recordou Puentes que o 18 de marzo do 2024 o Pleno aprobou unha moción socialista para iniciar estas xestións. E o BNG aposta por abrir o litoral de Marín ao uso da cidadanía. A formación levará ao Congreso varias iniciativas para demandar ao Goberno que tanto a Escola Naval como o Porto cedan terreos para uso público e aposta en valor do patrimonio cultural mariñeiro. Xa é hora
de que se inicien negociacións co Ministerio de Defensa e co Ministerio de Transportes para que Marín recupere espazos. Entre a Escola Naval Militar e ao Porto, Marín ten unha valla de arredor uns kilómetros onde nos impide ver o mar. Ademais diso, estas dúas instalacións ocupan unhas 105 hectáreas do chan da nosa vila. Polo que é necesario e é vital para o crecemento da nosa vila que se inicien estas negociacións e empecemos a recuperar espazos. O obxectivo de poder abrir tamén Marín ao mar, de que espazos que non teñen uso ou teñen moi pouco uso, mais que hoxe son privativos, podemos dicir, quer da autoridade portuaria, quer da Escola Naval Militar, pasen a ser espazos abertos e de uso público, que non só permita abrir Marín ao mar, sino que permita gañar tamén terreo para uso e desfrute do conxunto da veciñanza de Marín. Dende o BNG de Marín explican que moitos dos terreos e propiedades como as oficinas e almacéns do antigo peirao da Ribeira, os da Avenida de Ourense ou os do Paseo Marítimo Alcalde Blanco están inutilizadas ou abandonadas. De aí que reclamen ao Goberno Central a súa cesión para uso civil. Santos sinalou tamén que o cemiterio de Barcos, o Paseo Alcalde Blanco e o Museo do Mar son puntos chave para a vila de Marín. De aí que consideren que a antiga dársena podería ser un museo ao aire libre onde recoller embarcacións antigas e recuperar a identidade mariñeira da localidade. Ana Peleteiro e César Carballeira foron distinguidos pola Deputación da Coruña como mellores deportistas da provincia. Vémolo despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Xunta axudica a redacción do proxecto básico de execución e dirección de obra do novo Centro de Saúde de Noia por un importe de algo máis de 310.000 euros. Segundo informan fontes do Goberno galego, o novo Centro de Saúde Noiés, a construir nunha parcela de titularidade municipal no barrio de San Lázaro, superará os 3.300 metros cadrados de superficie e contará cun investimento do redor dos 10 millóns de euros entre obra e equipamento. O novo edificio disporá dunha área asistencial de atención clínica con 21 consultas de medicina, enfermería, farmacia, odontoloxía e higienista, ademais das correspondentes salas de técnicas, de toma de mostras e de espera de pacientes. As súas instalacións integrarán tamén o punto de atención continuada e contarán cunha base do 061 na área de urxencias. Meaño estrea novo camión do lixo. Trátase dunha nova máquina compactadora con 2 compartimentos, o que permitirá facer a recollida do colector verde e do marrón a un tempo. Foi adquirido por máis de 330.000 euros grazas a unha subvención da Deputación de Pontevedra. No marco desa mesma achega, o Concello tamén adquiriu uns 140 contedores marróns que se van comezar a repartir entre os establecementos hostaleiros a partir de Semana Santa. Este é o novo camión compactador de lixo que acaba de adquirir o Concello de Meaño. Permite, ao mesmo tempo, recoller os refugallos do contedor verde e do marrón. Carga traseira con 2 compartimentos. A finalidade do objetivo é reducir, digamos, costes na hora de recoller. Me explico. Ao ter 2 compartimentos, no mesmo trayecto, colles o contenedor verde e o contenedor marrón, que agora temos que empezar a aplicar, digamos, a normativa. A súa adquisición supuxo un investimento de 338.000 euros grazas a unha achega da Deputación de Pontevedra do Plan PON 2030. O Concello tamén recibiu dentro deste programa outros 15.000 euros para a implementación no municipio do colector marrón. O Concello de Meaño vai a ser un exemplo a seguir, desde o momento en que esa aposta que vai a facer, que xa é a imposición imperativa, pero que les quedaron o paso moi pronto. En breve podremos ver nos zonas máis pobladas do Concello de Meaño esos contenedores marróns. Ademais tamén que se dá a circunstancia de que aquí moi cerca, en Baión, no Concello de Vilanova, pues temos a posibilidade da descarga desos residuos. Segundo explicou o alcalde de Meaño, o Concello adquiriu uns 140 colectores marróns que se comezarán a repartir en breve. En Semana Santa, empezaremos por establecimientos hoteleros,
e ver como depois podemos expandilo, digamos, á cidadanía. En año do total de 354.000 euros do Plan PON 2030, o Concello só tivo que aportar 53.000, o resto proveñen de fondos provinciais. E a Corporación Municipal de Rianxo celebra arestora unha sesión plenaria na que se somete a aprobación poder acollerse a unha subvención do Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía, o IDAE, para renovar o alumeado público en varias zonas do centro histórico aínda pendentes. O proxecto ascende a uns 547.000 euros e en total cambiaránse máis de 450 luminarias. O Goberno rianxeiro levou a pleno unha proposta para poder acollerse a unha subvención do Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía, o IDAE, e renovar así parte do seu alumeado público aínda pendente. Neste caso, a actuación vai destinada á renovación das luminarias en boa parte do casco histórico. En total, cambiaránse uns 468 puntos de luz. Céntrase sobre todo no centro de Rianxo, desde a Carballeira hasta, o casco histórico e tal, e despois tamén colle o que é a Punta Fincheira, a carretera Tanxil ata o cementerio. Cambiaríase un total de 468 luminarias. Ademais da baixada da pegada de carbono, a actuación proposta suporá un importante aforro económico para as arcas municipais. Cunha reducción de potencia bastante considerable, que pasaríamos de 60,8 kW a 20,22, é un aforro en consumo enerxético tamén bastante importante, de casi 200.000 kWh ao ano. Eso suporía máis ou menos un aforro anual de 55.000 euros. A actuación cun orzamento previsto duns 547.000 euros completarase con outras actuacións tamén pendentes nesta mesma liña, como a que se prevé realizar no polígono de Té ou no paseo marítimo. Seguimos un pouco esa liña, tamén aínda fai uns días presentamos outra subvención para tamén para o cambio de luminarias no polígono industrial. Tamén, aínda que lixa, existe LED, é unha LED de menos potencia e máis eficiencia tamén, que vai reducir bastante o custo da enerxía. O paseo marítimo está pendiente de adxudicar a fase 1, xa está licitado, estamos aí no medio da licitación, así que teñamos os permisos, non creo que tarden moito, tamén xa sacaremos a fase 2 e a fase 3, que cumprirían xa o que é todo o paseo. E aínda en Rianxo, o Partido Socialista acusa o Executivo local de bloquear a transparencia na xestión das subvencións municipais. Faino despois da negativa do equipo de goberno a modificar a ordenanza reguladora de subvencións e as bases de execución orzamentaria. Dende o Partido Socialista sinalan que a súa proposta, aínda que resultou aprobada en pleno grazas ao apoio do BNG e a abstención do PP, contou coa negativa do equipo de goberno. Segundo eles, a proposta presentada está baseada en principios de boa gobernanza, transparencia e eficiencia na xestión dos recursos públicos e ten como obxectivo garantir que os fondos municipais destinados a subvencións respondan ao interese xeral e sexan xestionados con criterios de equidade e responsabilidade. Pero o Grupo Socialista, a negativa do goberno local a apoiar estas medidas pon en evidencia a súa falta de compromiso cunha xestión transparente e participativa dos recursos municipais. A Deputación de Pontevedra lanza un novo programa dirixido á alfabetización digital dos maiores de 50 anos. Chámase Mais Reto Digital e busca paliar a fenda que existe entre xeracións e colectivos sociais no marco das novas tecnoloxías. Vai dirixido aos veciños dos concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia. Estamos ante unha ferramenta tan útil e tan necesaria, pensada para todas esas persoas que ainda non están familiarizadas ca tecnoloxía e logo para que tamén poidan poñer solución e resolver aqueles problemas que teñen no día a día na tramitación de trámites administrativos a distancia, que teñen que acudir a cabeceiras da comarca, aos seus concellos, incluso a capital da provincia ou tamén a Santiago de Compostela, pois evitar esas cosas. En definitiva, esta é unha nova mostra do compromiso deste goberno, da Diputación de Pontevedra, pola asistencia aos concellos e tamén da reducción da fenda digital para construir
unha provincia moito máis accesible, moito máis xusta e moito máis cohesionada. No marco deste novo programa ofreceránse 68 obradoiros. Cada municipio poderá optar a un máximo de 2. As temáticas son 5: Administración electrónica, sede electrónica da Deputación de Pontevedra e do seu concello, a aplicación e a plataforma de asistencia domiciliaria do Sergas, o uso da banca móvil e as compras electrónicas e as redes sociais. Os veciños interesados en participar terán que ter máis de 50 anos, estar empadroados no concello no que se imparta o obradoiro en cuestión. Terá unha duración de 5 horas e un custo de 5 euros e poderán participar entre 8 e 15 persoas. A formación será presencial e desenvolverase entre os meses de xuño e decembro. O prazo para que os concellos poidan solicitar estes obradoiros xa está aberto e remata o vindeiro día 31. A investigadora galega Manuela Gago, recoñecida co 13º Premio Internacional de Oncoloxía Ramiro Carregal. O xurado deste prestixioso galardón, cunha dotación económica de 30.000 euros, acaba de facer público o fallo co que distinguiu por unanimidade o traballo desta especialista en xenética e epidemioloxía do cancro que lidera o grupo de traballo nesta materia no Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago. No que respecta ao cuarto premio a talento dotado con 10.000 euros, recaeu sobre Noelia Tarazona, oncóloga no Hospital Clínico Universitario de Valencia e investigadora no Instituto Biomédico Incliva. As dúas recollerán os seus galardóns o vindeiro 1 de abril nunha gala que se vai celebrar no Hotel Monumento San Francisco de Santiago. Vamos agora con cousas que afectan a actividade deportiva. O presidente da Federación Galega de Fútbol desprazouse ata Boiro para coñecer o proxecto de ampliación do campo de Barraña. O Concello traballa na compra duns terreos anexos para construir unha cidade deportiva. O Concello de Boiro estuda xunto coa Federación Galega de Fútbol as posibilidades de ampliar o campo de fútbol de Barraña e renovar a gradaría. O presidente da Federación desprazouse ata Boiro para coñecer as instalacións e as propostas do Club Deportivo para renovar o campo que conta xa con máis de medio século de actividade. Son instalacións municipais moi antiguas, aínda que é verdade que temos un lateral, unhas gradas novas de non fai moitos anos, pero a grada principal xa ten moitísimos anos e creo que é hora xa de empezar a traballar na mellora desta instalacións. Hasta agora, se están facendo pequenos mantenimientos, pero creo que é o momento de facer unhas instalacións acorde ao nivel do Club Deportivo Boiro. Para iso xa levamos moito tempo traballando, dándolle moitas voltas como facer, que é o que queríamos facer, o que queremos facer. E, si é verdade que temos a ventaxa que o recinto ten posibilidade de ampliarse. Dentro do Pexón temos unha zona na parte de atrás do campo de fútbol grande, que está como zona dotacional deportiva. A nosa intención é facernos con esos terreos e facer un gran proxecto, e un proxecto de, chamémoslle cidade deportiva, e ter instalacións municipais de fútbol centralizadas non só en Vista Alegre, sino tamén aquí en Barraña. Evidentemente hoy vamos a conocer este proyecto que ya por encima, a través de nuestro anterior presidente, le conocíamos, pero hoy con mucho más detalle, y evidentemente dentro de las líneas de trabajo del nuevo equipo directivo de la Federación Gallega de Fútbol, evidentemente está el estar cerca de los clubes y compartir aquellos proyectos que de alguna forma dignifican, en este caso, la modalidad del fútbol y sobre todo de un club con tanta solera como es el Club Deportivo Boiro. Nos últimos meses teñense acometidas algunhas melloras coa construción dunha zona de oficinas e sala de reunións para a actividade administrativa do club. Empezamos por facer estas novas oficinas que as cambiamos ca colaboración do Concello desde fai 4 ou 5 meses. Creo que era super necesario que tuveramos un sitio onde poder reunir e recibir os nosos socios, que son os primeiros mentores desta entidade. E Ana Peleteiro e César Carballeira foron distinguidos pola Deputación da Coruña como mellores deportistas da provincia. Entre os premiados destaca tamén a empresa Congalsa polo seu labor de promoción do deporte base na comarca do Barbanza.
A Deputación da Coruña celebrou a terceira edición dos Premios do Deporte, cos que pretende distinguir os mellores deportistas, clubs e entidades patrocinadoras da provincia. En total, houbo 15 premiados, entre os que destacan a atleta ribeirense Ana Peleteiro e o xogador do Hockey Club Liceo César Carballeira, distinguidos como mellores deportistas da provincia polo xurado entre as máis de 60 candidaturas presentadas. Nas categorías sénior e promesa, as distincións foron para o noiés Manuel Paz e Dolores López na primeira, e Alexandre Malov Sasha e Olivia Parga na segunda. Houbo tamén espazo para os deportistas con diversidade funcional, coa distinción de Ana Varela e Damián Ramos. O Barbanza estivo tamén moi presente no premio a mellor entidade colaboradora ou patrocinadora, que recaeu sobre a empresa Congalsa pola súa aposta polo deporte base na comarca. Na categoría de adestradores, o premio foi para Rosa María García, do Club de Patinaxe Maxia, mentres que a mellor árbitro foi Dolores Rojas, primeira muller española xuíza internacional de marcha atlética. O premio a toda unha vida dedicada ao deporte distinguiu o labor de José Domingo Vía Gómez, fundador do Club de Piragüismo Ría de Betanzos. No que respecta ás entidades deportivas, o Club Halterofilia A Coruña fixose co premio á promoción do deporte base, mentres que Crat, Sharks e Tuxeleiras comparten galardón o fomento do deporte inclusivo. O premio ao mellor evento deportivo foi para o Pantín Classic, única proba da Liga Mundial de Surf que se celebra en España. O cambio de data parece que animou o entroido de Sanxenxo. Logo de ser aprazado pola chuvia, milleiros de persoas botáronse onte á rúa para gozar do desfile. Nel participaron unhas 1.300 persoas cun percorrido que encheu de cor e moita diversión a vila dende o Paseo de Silgar ata Porto Novo. Comparsas, carrozas e disfraces individuais deronse cita nesta despedida do entroido en Sanxenxo que se prolongou durante horas. O Concello repartiu case 11.000 euros en premios nas 8 categorías, tanto da modalidade infantil como adultos. O municipio viviu tamén nesta pasada fin de semana outro dos seus grandes eventos de entroido, a Festa do Jato de Porto Novo, da man da Asociación da Rúa dos Viños, un evento que chegou este ano á súa 10ª edición con centos de persoas ateigando as rúas da vila. Entre as moitas propostas que incluía o cartel, como non, a xa clásica carreira do jato atrás do rato, que como sempre xera moita expectación entre o público. Así, coa despedida do entroido no Concello de Sanxenxo, rematamos hoxe as novas do día.